Ben, boa tarde a todos. Moitas grazas por acudir a esta nova convocatoria desta sesión de In situ, Memoria, Ciudadanía, Recreación Urbana e Xestión Patrimonial a debate que organiza, como as anteriores, a Sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega e coordinada por Rebeca Blanco Rotea e Teresa Nieto, que me acompañan na mesa. Esta xornada de hoxe supón unha reflexión final dun ciclo que tivo 3 xornadas anteriores en Vigo, en Ferrol e en Ourense, a Ourense dedicada ao conxunto histórico de Ourense máis de Ribadavia, arredor, precisamente, destes conxuntos históricos da rehabilitación urbanas e xestión patrimonial. A verdade é que nós estamos moi satisfeitos de como correu ata agora o ciclo, porque nas 3 sesións anteriores houve unha cantidade de público moi interesante, tanto pola cantidade como pola calidade, e mesmo pola intervención que houve nos debates, o que nos mostra que non solamente que temos masa crítica, senón que temos unhas actividades que son de interese para ese público, o que, desde logo, nos anima moito a continuar, non? A continuar tanto nesta liña de programación sobre estes ou outros temas, sexa in situ ou non in situ, non? Porque o que si observamos é que, en xeral, as actividades que de arredor do patrimonio celebran esta sesión de distinto tipo son sempre moi ben acollidas por un público participante, que non sempre é o mesmo público, ademais, non? Que decir que realmente o público con criterio que se apunta a unhas máis que a outras en función dos seus intereses, non? Na xornada de hoxe chegamos ao fin deste ciclo in situ organizado alrededor dos conxuntos históricos. Debo decir que probablemente dentro de un pouco tempo a sala estará máis xea do que está neste momento, porque temos unha alta petición de inscripción para poder participar, rozando prácticamente o aforo da sala. Saúdo dun xeito especial a un grupo de 30 alumnos e alumnas argentinos da Universidade de Belgrano que nos acompañan xunto cos seus profesores, e saúdo tamén de maneira moi especial os relatores das outras xornadas de in situ, os que agradecemos a dobre dedicación, o tempo e o esforzo que nos dedicaron na sesión en que participaron, máis o esforzo de estar presentes na programación ata hoxe mesmo, en que queremos pechar o ciclo non tanto alrededor do casco de Santiago como da reflexión final destes encontros coas achegas de todos eles. Damosvos de novo a todos a benvida a esta casa, que é a vosa casa en última instancia, non? Os encontros monográficos do patrimonio cultural, o co-patrimonio cultural, debe ser 23 edicións. Insisto, sempre ben acollidas, que, quer decir que estamos na liña adecuada, comenzamos no ano 2015, rematamos en parte en maio co Val de Terba e logo xuntamos este ciclo de 4 pezas que hoxe acaba, que se desenvolveu no outono e inverno de arredor dos cascos históricos. E a nosa idea é continuar tamén nas próximas actividades. Veredes que hai unha presenza continua da sección de patrimonio a programación anual de 2019, continuando en parte tamén con in situ, non? Só que in situ a partir de agora non estará dedicado de novo aos conxuntos históricos, imos comezar coas salinas e coa produción do sal nas costas de Galicia, primeiro co encontro de Aguarda na Casa dos Alonso o día 29 de marzo e logo en Vigo o día 30 de abril cunha pequena sorpresa sobre a posible localización da xornada. Dou a palabra ás coordinadoras, elas centrarán moito mellor que a min a pretensión da xornada de hoxe, no somente de todo o ciclo, e non me queda máis que reiterar gracias a todos, especialmente a Rebeca e a Teresa, unha vez máis, polo traballo e porque sempre levan as súas programacións o millón dos foros posibles. Moitas gracias, presidenta, grazas aos asistentes.
e, por suposto, os participantes. Non imos demorar, porque creo que o interesante da xornada de hoxe é precisamente o debate que teremos a continuación. Simplemente ubicar, como xa comentou Rosario Álvarez, o día de hoxe remata un ciclo de 3 xornadas nas que, arredor do tema da rehabilitación dos cascos históricos, dos plans xerais da ordenación nestes espazos e incluso dos procesos de patrimonialización, da interacción entre as administracións e a cidadanía, tentamos levar a cabo un debate in situ, é dicir, en 3 conxuntos históricos, no caso de Vigo, no caso de Ferrol e no caso de Ourense, pero acollendo tamén a Ribadavia, coa idea de saír un pouco do espazo habitual dos encontros que é Santiago e debatir no propio contexto xeográfico no que teñen lugar, pois neste caso, a focalización da temática seleccionada. Este tema foi unha idea que surdiu na propia sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega, en parte por iniciativa de Teresa Nieto, precisamente porque creo que unha das nosas funcións como sección e no marco do propio Consello é acoller as preocupacións que en torno a determinados temas relacionados co patrimonio están presentes na sociedade. E parecíanos, en relación a diferentes temas que saíran en xornadas que se levaron a cabo, como, por exemplo, a de turismo masivo que celebramos aquí no 2017, en torno a que está pasando cos nosos conxuntos históricos, que está pasando coa xestión destes espazos, coa relación entre a cidadanía tanto como elemento que vive, como grupo que vive nestes lugares, como tamén que o disfruta a través do turismo e tamén como xestionamos isto en relación con que se trata de elementos patrimoniais. Entón, parecíanos un tema importante a tratar, pero queríamos facelo fora, como digo, de Santiago, porque por unha parte xa fora tratado, en certo modo, este debate nas xornadas que comento de turismo masivo e patrimonio, pero por outra parte interesábanos ver outras realidades do noso contexto en Galicia, dos conxuntos históricos. Por iso seleccionamos 3 modelos totalmente diferentes, como son Vigo, Ferrol, e no caso de Ferrol, Ferrolvello e a Madalena, e por outra parte Ourense e Ribadavia, para ver como funcionan en ámbitos urbanos, en espazos máis rurais, como pode ser o contexto de Ribadavia, con modelos diferentes, con realidades distintas, con poboacións diferentes. Entón, un pouco o debate era en torno a isto. No día de hoxe temos a sorte de poder volver a contar cos participantes destes 3 encontros anteriores, que amablemente se prestaron a estar hoxe aquí, para un pouco debatir arredor de 3 ideas principais que comentará Teresa, que son, conxuntos de ideas principais que poden estar en relación os procesos de patrimonialización e a relación entre a xestión do patrimonio e a nestes conxuntos e a cidadanía, por outra parte as cuestións relacionadas cos planes especiais, cos ordenanzas e, finalmente, o que sería todo relacionado coa propia xestión do patrimonio deste tipo de elementos. Entonces, en torno a estes 3 grandes temas, como veremos, surdiron moitas ideas, moitas preguntas, moitas dúbidas, e eu, a verdade, saín coa sensación nestes 3 encontros de que máis que ter respostas, ábrese un abano importante de novas preguntas, de novas cuestións que tratar, e por iso traémolo hoxe aquí. Entón, a idea de hoxe é facer en torno a estes 3 temas 3 mesas de debate, nas que, por unha parte, nos faremos unha serie de preguntas aos participantes, pero a idea é que isto sexa unha actividade interactiva entre vos e nós. É dicir, a idea é que vos tamén participedes como público no propio debate. E a nosa intención é recoller todas estas ideas, cuestións, dúbidas, etcétera, e todas as liñas principais que saíron alrededor destes encontros nunhas conclusións finais que presentaremos a través dun informe que farase público, como non pode ser de outra maneira, na páxina do Consello.
E sen máis, moitísimas grazas a todos e a todas por estar hoxe aquí e esperemos que sexa unha tarde productiva e participativa. Sí, ben, como vos decía Rebeca, estades aquí como asistentes, pero fundamentalmente estades aquí como partícipes neste debate. A idea coa que se diseñou este encontro son 3 mesas nas que entrecruzamos os participantes, as persoas que interviron nos encontros que fixemos en Vigo, Ferrol e Ourense Ribadavia, alrededor de 3 temáticas as súas intervencións vanse producir en resposta a unha serie de cuestións que imos plantear nas que esperamos tamén que vos participedes, é dicir, queremos que estas mesas sexan interactivas, é dicir, que haxa unha comunicación entre o público e as persoas que integran as mesas. Os temas alrededor dos que se organizaron as mesas son un pouco a definición de unha serie de conceptos que concluímos da nosa participación como asistentes, como intes, aos encontros que se celebraron. A primeira das mesas irá alrededor da patrimonialización dos conxuntos históricos e a participación cidadá neste proceso e na toma de decisións que lles afecta. Se comentou de diversas maneiras a problemática da implicación ou a participación cidadana, o recoñecemento patrimonial dos conxuntos históricos, esos procesos, cal realmente son as motivacións polas que hai un aprecio, unha valorización dese patrimonio e cales son as carencias nese ámbito. A seguinte xira alrededor da ordenación, a relación coa cidade e o plan especial como instrumento de xestión. Se comentou a problemática da ordenación, da relación da cidade histórica co resto da cidade, co ámbito urbano no que se insire, e a situación non só dos plans especiais vixentes e das súas carencias, moitos deles xa foron redactados hai incluso 20 anos, plantean moitos problemas de aplicación, etc., senón da propio concepto de plan especial e a súa idoneidade como instrumento para xestionar os conxuntos históricos. E a terceira mesa está planteada sobre a rehabilitación física e social, as políticas públicas e o fomento na xestión dos conxuntos históricos. Hai un intenso debate, por lo menos, sobre os criterios de intervención nos conxuntos de rehabilitación, as políticas públicas, a necesidade de revisar os criterios ou non, de mantelos, e como se pode compatibilizar a protección e a conservación dos conxuntos históricos con cuestións como habitabilidade, accesibilidade ou a problemática derivada dos novos usos ou non novos, pero que se intensifican, como son os usos turísticos ou os usos vinculados ao ocio, os usos terciarios. Ben, alrededor destes temas convidamos as persoas que participaron nos encontros que xa celebramos e o desenvolvemento está pensado formulando unha serie de preguntas ás que cada un deles vai dar a súa resposta e que entrecruzaremos coas intervencións do público sin acudir ao formato convencional de intervencións dos participantes na mesa e debate final, sino que trataremos de entrecruzar as intervencións do público e dos participantes. Bueno, espero que todos contribuades a que se desenvolva e que sexa frutíferos, a que teñamos un intercambio intenso de opinións e de criterios e de visións alrededor destes temas. Nada, moitas gracias a todos. Gracias. Ben, pois, entón, chamamos á mesa os participantes da mesa 1, Mónica López Álvarez, Miguel Raimundo González e Xosé Manuel Santos Soto.